A paixón dos vilagarciáns polo baloncesto non é algo novo. Boa mostra desa afección atopámola no Encestarrías, que asume este ano a súa quinta edición consolidado como un referente a todos os niveis. Este ano o torneo reúne na cidade a 3 equipos da ACB, o máis salientable o Obradoiro, o único dos combinados galegos de primeira categoría, cando os composteláns visitarán Vilagarcía, o San Pablo Burgos e o Betis. A cita súmase tamén un convidado internacional, o Alba de Berlín, que este ano vai competir contra os mellores equipos do continente na Euroliga. E todo isto cun padriño de excepción, Manuel Vázquez, o que fora presidente do Club Inelga e que leva 35 anos adicándose ao mundo do básquet. Síntese unha gran satisfacción porque, un torneo desta envergadura, ser invitado como padriño, pois é un honor. Eu xa dixen antes que entendía como un acto de cariño dos organizadores hacia unha persoa a que conocen desde fai moitos anos e sempre vinculado á actividade do baloncesto. Impulsado pola Asociación Encestarrías, o torneo vai atraer a dúcias de amantes deste deporte. Dende o Concello, que colabora coa iniciativa, felicitan os seus organizadores polo traballo feito ata agora. Os organizadores pois han conseguido, tanto Iván como Diego, co seu traballo e o seu esforzo, pois ter o nivel dos equipos que veñen este ano, equipos, pois por exemplo, como Alba Berlín, que xa creo que está aquí ou chega mañán, equipos que xogan a nivel europeo, e que moitos equipos xa están chamando para vir e non hai sitio para todos, eso dá a nivel do torneo que se conseguiu. O alcalde aproveita para convidar a todo o mundo a esta quinta edición. Que pediría a xente, aqueles que amemos o baloncesto, pois que fagamos un esforzo, xa que vamos a ter a oportunidade de ter ese nivel, pois que veche o pabellón de Fonte de Carmoa este cheo estes días para ver o grandísimo nivel de equipos, como decía, que vamos a ter. O torneo celebrarase entre este venres e o sábado.